Dende o pasado xoves, as farmacias galegas poden expedir os certificados de test de antíxenos negativos, un documento necesario para acceder á hostalería naquelas vilas que se atopan no nivel alto ou no máximo de restriccións sanitarias. Las pruebas de antígenos te permiten una certificación en este momento durante 72 horas para poder entrar en hostelería. Eso es lo que están pidiendo ahora. Son unos test que se hacen vía nasal con un hisopo que tú te introduces en la nariz, en las dos fosas, tomas la muestra, lo pones en un reactivo y una placa nos va a decir si es positivo o negativo. Nosotros os damos una certificación. 25 farmacias do Salnés participan no programa de realización de test para a detención rápida do coronavirus. Para os establecementos é unha oportunidade de seguir colaborando na loita contra a pandemia. Nosotros lo hacemos por solucionar un problema de salud importante que está habiendo ahora y un poco más de trabajo. Realmente es trabajo porque le tienes que dedicar un tiempo y luego tienes que esperar 15 minutos a tener el resultado. As probas as realiza o propio usuario pola súa conta. Pode facelo na súa casa ou na propia farmacia. En caso de realizalo no establecemento, as farmacéuticas supervisarán a realización da mostra para garantir que se faga correctamente. Sí, porque realmente es un autotest. Este lo puedes comprar desde hace poquito tiempo. Te lo llevas y te lo haces en casa, pero ahora la Xunta permitió el hacer una modificación en el que se puede hacer para conseguir la certificación en la farmacia, pero nosotros lo único que hacemos es certificarlo. 15 minutos despois de realizar a proba obterase o resultado. A maioría de persoas que se están presentando a estes test son xente moza, especialmente menores acompañados polos seus pais. Es gente joven, la gente que viene. Muchas veces vienen con padres que piden la opción, porque de principio se podía hacer de 13 a 35 años nada más. Ahora ya es extensible a toda la población. Unha vez certificado que o resultado é negativo, as farmacias expedirán o documento que o certifica cunha validez de 72 horas. Os positivos serán informados ao Sergas e deberán seguir os protocolos establecidos. Tanto o Servizo de Saúde como as farmacias recomendan realizar estes tests para frear a expansión do virus.